Arromedando a coñecida frase de don Álvaro Cunqueiro, desexando para a nosa lingua 1000 primaveras máis, a Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia convocou un ano máis a iniciativa das 1000 festas máis para a lingua galega, que neste ano tivo como pregoeiros o Orfeón Treixadura Gaiteiros, do que se presentou un documental biográfico en homenaxe ao grupo. A Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia ven propoñéndolle desde hai anos aos concellos galegos, as comisións de festas e os asentes artísticos unha serie de medidas para conseguir unhas festas innovadoras, participativas e, sobre todo, galeguizadas, que integren, para diferenciarse das do catálogo, recursos patrimoniais para concienciar a poboación na defensa e divulgación das nosas singularidades. As tradicións, a historia local e outros moitos elementos definitorios da identidade galega deben ser obxecto de programación nas nosas festas. Os símbolos de Galicia, a bandeira e o himno, deberán ser tamén obxecto de atención na celebración festeira e as comisións de festas porán ou poderían por especial coidado para garantir que a súa utilización sexa en igual características que calquera outros. Nas celebracións religiosas e con obxecto da festa se leven a cabo, debería solicitarse dos cregos a utilización da lingua galega. Na contratación das orquestras debería establecerse unha cláusula que obrigase a que un mínimo do 20% se interpretase en lingua galega. A cartelería e sinaléctica da festa, en calquera dos seus soportes, debería facerse tamén en galego, poñendo especial atención e coidado na utilización da microtoponimia e das normas ortográficas. O pregón da festa debería ser feito en galego por persoas que tiveran coñecementos de historia, patrimonio e tradicións locais e, lóxicamente, que esa intervención fose en galego. As festas locais son un bo momento para exaltar os produtos típicos do país, sobre todo aqueles que utilizan a lingua na súa etiquetase. Organizar vendas e degustacións de produtos de noso serviría para promocionar un consumo responsable cos produtos de calidade galegos. Utilizando estes criterios e outros que nos definen como un pobo diferenciado, faremos unhas festas distintas, con personalidade propia e con sentido de país, impregnando de galeguidade toda a programación festeira. E coa música pasa igual. Cando a música se expresa na lingua propia dun pobo, adquire esa forza máxica capaz de mobilizar a parte máis íntima de todos nós, os sentimentos. Xosé González Martínez, representando a Asociación de Funcionarios, fixo fincapé na importancia dos matices na execución da música tradicional, como un signo de orixinalidade e autenticidade que nos leva ao cerne da nosa identidade. O matiz é aquilo que nos define como persoas e que nos singulariza fronte aos demais. Tamén como pobo temos uns hábitos psicolóxicos que nos definen fronte aos outros povos. Temos unha lingua, unha cultura, unha música diferente, como temos tamén unha xeografía que condicionou as nosas vidas. Esa xeografía feita de retallos que se chaman agras, veigas, searas, leiras, todas con cada seu nome, tanto que poderían ser, según dicía Filgueira Valverde, ao pés de 10 millóns de nomes que teñen os distintos anacos de terra con propiedade ou sen ela en Galicia. Son matices que compre ter en conta para decatarnos da nosa excepcional singularidade a que non debemos renunciar en aras dunha mal entendida universalidade. O mundo é a suma de singularidades. O día que desaparezan, entraremos na arrepiante uniformización. Rodrigo Romaní, músico de ampla e recoñecida traxectoria na música tradicional galega, expuxo dun xeito clarísimo a problemática coa que se encontran os grupos tradicionais galegos nas festas populares. Quixera empezar dicindo que neste verán, empezar agora, todas as parroquias, todas as festas a organizar as súas verbenas, as súas festas, e me parece unha excelente iniciativa.
a da asociación, por esta campaña de galerizar as festas. Eu non sei se coñecedes un poquinho os números, porque a parte da cultura produce, a cultura se pode medir tamén en cartos. Eu non sabeis se coñecedes algún dos números. Por exemplo, canto pensades que os galegos nos gastamos en orquestas para as verbenas o ano? 5 millóns, 10 millóns, 15 millóns de euros, 25 millóns de euros. Nos gastamos 95 millóns de euros. Quen manexa? A quen beneficia esos 95 millóns de euros ao ano? Fundamentalmente a 4 empresas, que son as que manexan un poquinho a facturación de todas as orquestas. Fundamentalmente unha que está moi por riba de todas as demais. En que afecta esos 95 millóns ao, podíamos chamar, o Produto Interior Bruto de Galicia, ou a productividade de Galicia? En postos de traballo? Sí, efectivamente, xenera postos de traballo. Hai moitos músicos nas orquestas galegas. O problema é que as súas condicións de traballo son realmente malas. Seguridade social, excesos de traballo, bueno, son realmente precarias. Que máis aporta estes 95 millóns? Por exemplo, a administración, os nosos diñeiro, o diñeiro público, pois a esa resposta hai que decir que pouco, porque esos 95 millóns non se declaran. O normal é que se declaren uns 25. E esa é a parte, os impostos correspondentes ao que os galegos ingresamos no Tesouro Público. Que máis cousas aporta? Aporta, por exemplo, creatividade? Non, porque o repertorio das orquestas de verbena sabedes que non é especialmente creativo. É simplemente unha simulación, unha imitación do que sucede. Deixa diñeiro aos autores galegos? Non, definitivamente non. Unha porque non se declara e outra porque cando se declara por estimación, pois os autores son todos de fora. A presencia da cultura galega nesos 95 millóns é pouco máis que anecdótica. Outros méritos. Aporta a participación da xente? Pois non, porque a xente agora xa non vai a bailar, xa vai a ver o espectáculo. É unha especie de cultura de espectáculo un poquinho banal. Entón, por que nos gastamos 95 millóns os galegos en estas cousas? E a resposta é a clave do asunto. A resposta é a mentira. E a resposta é a falacia. Porque escoitaremos decir, es que es lo que la gente nos pide. Vamos a poñer 2 exemplos para decir que eso é unha verdadeira mentira, é unha manipulación. A xente non pide eso. A xente consume o que se lle dá, pero sobre todo si é bo. No ano 2008, cando estaba, había un director en Televisión Galega que se chamaba Suso Iglesias, na Televisión de Galicia, que se xogou, non sei se o posto, pero se xogou bastante do seu prestixio cando decidiu que a noite de Noiteboa iba a poñer un especial Noiteboa con música galega solamente. E chamou a Orquestra Folk Son de Seu, con invitados. Sabedes que cuota de pantalla tivo aquela noite? Un 5%? 10%? Un 21%. Foi o programa de televisión da Noiteboa máis visto da Televisión de Galicia. Non volveu a suceder. O segundo exemplo é o que nos reúne hoxe aquí. O segundo exemplo ten un nome con letras de molde así de grandes. O segundo exemplo é treixadura. Son, como diría José Romero, a esencia do país. Teñen afinación, tempero e espírito de Galicia. Son esencia, son sabor. E para onde van, enchen. E non fai falta levar cousas pouco creativas. Eles son creación, porque toda a tradición é creativa por definición. Eles son creación
eles son modernidade, eles son o pasado e eles son o futuro. Por eso, o futuro está tamén en mans dos concelleiros de cultura, dos técnicos de cultura dos concellos, dos presidentes das comisións de festas. Eles son os que teñen que decidir se vamos a seguir sendo un país de imitadores ou, polo tanto, agruparemos e auparemos os nosos grandes grupos como Treixadura. O gaiteiro Nando Casal, compoñente do Grupo Milladoiro, sumouse tamén á campaña das 1000 festas máis para a lingua galega. A min, claro, é moi emotivo porque falase de Perfecto Feijóo, un boticario gaiteiro. Eu digo que eu tamén son, pero defínome máis como gaiteiro boticario, porque fun antes gaiteiro que boticario. Entonces, a miña primeira profesión considérome gaiteiro, non? Pero é unha persoa, claro, que a cal teño bastante estudiada e teño, incluso temos feito traballo sobre el, non? Que é curioso como moita xente se vai esquecendo de Perfecto e recórdase máis do loro, de Ravachol. O de Ravachol foi un revolucionario francés que puña moitas bombas nas tal, e puxeran o nome ao loro, non? E na farmacia o loro isto un pouco recollía, iso un pouco que non sei onde está, en que parte da atmósfera está escondido, porque hasta o loro recollía ese complexo de inferioridade que temos, ou que teñen, moitos galegos e galegas, non? De que parece que o noso é inferior aos demais. O loro, cando chegaba unha persoa de Pontevedra, da cidade de Pontevedra, decíalle desde a xaula que a gente. Cando chegaba un da aldea, dicíalle parroquia. O sea, xa o loro, o pobre loro, xa distinguía entre uns e outros, non? Isto, Perfecto Feijóo, fundador de Aires da Terra, e hoxe Treixadura, que fai, bueno, pois inspirándose nesa formación, sigue continuando cunha tradición que, como decía moi ben Rodrigo, e tiño che escoitado en algunha presentación, pensei que ibas a pechar así, e quedaríache mellor. Porque decía don Ramón María del Valle Inclán, a tradición non é o pasado, a tradición é a eternidade. Por eso, a Filoxera, que matou a uva Treixadura, non sei, fai máis de 100 anos, nunca será capaz de matar a Treixadura musical. Para min, aí no vídeo decíase, bueno, que estaban nunha escola de gaitas de Vilanova, eu era o mestre, era o director desa escola, por eso tanto Paulo Nogueira como Xaquín, o mesmo César, non sei se lembras que xa traías un teclado e queríamos montar o hino da alegría con gaitas, daquela tuvera algunha crítica por salirme do rigor tradicional, pero non pasa nada por facer eso. De verdade, de todo o corazón, para min é auténtico placer estar aquí. 1000 concertos e 1000 anos máis para Treixadura, aínda que sea polo menos no noso maxín. Moitas gracias e adiante ca música tradicional, adiante co país. Antón Fernández, de Cantigas e Agarimos, participou tamén na homenaxe facendo unha sinopse das festas tradicionais no país. Axiña, o estourido dun foguete de 7 estralos, a máis de facer que cans e gatos da parroquia metesen o rabo entre as pernas e fuxisen monte abaixo, cal se os levara o demo, anunciaba a poxa das andas para ver quen sacaba o santo da súa casa e iniciar así a procesión. O son dos compases da marcha procesional de Breixo, enfeitizada polos danzantes de Tioira, o grupo de gaiteiros que acompañaban o santo, cura e filigreses no seu percorrido. Polo que me dixo o Grilo, os danzantes de Tioira eran, ano si e ano tamén, os encargados de acompañar musicalmente a procesión, os 2 días da festa, e tamén de amenizar, xunto co Cuco de Velle, o baile de despois da misa. Cricoi
deu un suspiro e con media bágua nun ollo e a outra media no outro, dixo para os seus adentros: ai, aquela muñeira de Trandeiras, aquel pasodobre de Viascón, aquela polca de Vila García e o vals picado dos campaneiros. Ai, aquela rumba dos 30 de Tribes, a que tamén lle daba o xeito o Cuco co seu acordeón. Ai, a súa comparsita e o seu tan conocido Sibaso San Benití. E as parellas, de novos e vellos, de mozas e mozas, de caldelaos e limeses, souto arriba e souto abaixo, guardando o ritmo e azancañando, como se tiveran medo que se acabara o día, pero perder non perdían ninguna. Rematado o baile, daquela non se estilaba iso de misa solemne e gran sesión vermú, amenizada por la orquesta Los Tres Ríos de Los Peares. E máis, por non saber, creo que non se sabía o que era o vermú, os veciños da parroquia, cos seus convidados e cos músicos que lle tocaban en sorte, marchaban para a casa a dar conta do xantar, mentras que os que foran de merenda facían o mesmo á sombra dos castiñeiros do Souto. Cando en riba dos manteis aparecían os doces e outras lambetadas e os foguetes ían anunciando que en cada casa da parroquia o xantar chegara ao seu fin, a camioneta do Paxaro Azul de Quintela arrancaba R pola estrada cara a Casa do Vento a recoller a banda da Manchica, a da Longos ou a de Santa Cruz de Sober, segundo lle cadrase, que viña no coche de línea da empresa Tribes e que era a encargada de amenizar a festa da tarde. Benditos os povos que cultivan a súa música, porque ela é a expresión dos seus sentimentos máis fondos. Benditos aqueles que, como os amigos de Treixadura e outros moitos grupos, cada vez máis, pese a quen lle pese, seguen a sementala e a coidala conmigo. E benditos os organizadores de campañas e actos como estes, e a todos vós, por suposto, benditos. Estamos a piques xa de rematar esta primeira parte do acto. Os músicos en breve van saír da sala para ir a afinar os instrumentos, pero antes, dous dos fundadores de Treixadura, Toniño e Xaquín, queren dicirnos unhas palabras. Dende Treixadura, dende logo, queremos dar moitísimo as gracias neste caso concreto, se o grupo me permite personalmente e de moi corazón o que dixo aquí Rodrigo e máis Nando, que, eles formaron parte dun grupo no que todos, sobre todo os da miña xeración, cando éramos adolescentes, pois mirábamos moi fixamente para eles e para todos os movimentos que facían querendo aprender tanto a tocar como a desenvolverse no escenario e intentar ser eles, ao fin e ao cabo. Intentar o que ti sintes dentro que esta música que, no noso caso, pois nos enche moitísimo, pois intentar aprender como decía, seguir os seus pasos. Penso que como moitos de nós, tanto en Treixadura como en moitísimos outros grupos que hoxe están en Galicia, todos foron grandes seguidores de Milladoiro e eles fixeron realmente unha grande labor pola música deste país que estaba a punto de esmorecer e deronlle outra vitalidade, deronlle unha alegría máis donde a xente xoven, inda que algúns xa coñecíamos os gaiteiros como os campaneiros e demais, no meu caso os campaneiros concretamente, pero sí que lle atopamos outra forma de expresar a nosa música e unha forma de querer transmitila, sobre todo, porque a nosa música temos que sentila como moi propia. A nosa música é nosa e nós temos que tocala, nós temos que darlle á xente. Ao fin e ao cabo, o que facemos é darvos a vos para que vos a usedes e usando a vos, o público,
pois é o maior agasallo, a maior o culmen do obxectivo dun músico, e neste caso dos gaiteiros. Moitas gracias, Rodrigo, Nando, polas vosas palabras. Boa tarde, moitas grazas, Pepe, moitas grazas, Carmen. É difícil a veces pensar que un vai chegar aquí a que lle faga un homenaxe. A primeira vez que non lo dixeron pensamos, estamos maiores, pero realmente subimos ao escenario coa mesma ilusión que hai casi 25 anos. Ao longo destes anos houve miles de anécdotas, houve moita convivencia, houve daquela unhas utopías que pouco a pouco tivemos a sorte de facer realidade. Lembrome neste momento daqueles gaiteiros que aínda tivemos a sorte de ver e incluso de tocar con eles. Lembrome destes campaneiros, dos morenos de Lavadores e dos Silmás Garceira, ata chegar aos gaiteiros de Soutelo, aos que non vimos, pero que sempre veneramos. Por iso, se hai que dar un agradecemento, e os agradecemos aos nosos mestres todo o que aprendimos deles, e que alá onde estean se sintan orgullosos de que deixaron alumnos que poden seguir co camiño. Estaba falando agora con Xaquín e dicíalle, vou contarlles o día que se nos deu por crear a antítese de Treixadura. Pois foi simplemente, estábamos no muiño, era un día deses que a veces tocaba, pois viña o muiñeiro, que como muiñeiro era moi xeneroso, pero sempre cobra a maquía. Entón, é certo que lle mangábamos algunhas botellas de Treixadura, si, non pagamos ningunha, nunca. Pero el sabía como cobrárnola. Entón, de vez en cando tiñamos que tocar no muiño, sempre viña, oye, que teño unha festa aquí, ou se me botarades unha man, e lóxicamente sabía que non lle íbamos a decir que non. Nunha destas decidimos xogarlle unha mala pasada. Dicimos, bueno, pois este se vai enterar. E anunciou a Treixadura, e ainda éramos os 5 gaiteiros, e os Treixadura collemos e dicimos, oye, e que tal se lle facemos unha golfada? Nós somos gaiteiros, pero tamén somos músicos e temos instrumentos secundarios. Entón, xuntámonos cos outros instrumentos e facemos a música nosa, pero con arpa, que tocaba César, con zanfona, con guitarra, con oboe, con flauta traveseira. Oye, pois, como golfada non estaría mal. Aquel día anunciaron a Treixadura e aparecimos os 5 gaiteiros, pero con outros instrumentos, descolocamos moito a xente e tocamos. E o éxito realmente foi clamoroso. Foi unha noite moi especial, moi bonita, e nos dixeron que tiñamos que seguir por esa liña porque era unha música moi bonita que fixemos. Entón, aquel día fixemos unha golfada, pero aprendimos unha cousa, que non tiñamos que meternos onde non nos chamaban, porque nós non somos un grupo folk, nós somos gaiteiros. Aquel día matamos a tinta femia, como lle chamábamos, e deixamos vivo Treixadura, e dixemos por moitos anos. Moitas gracias. O alcalde do Concello de Vilagarcía, Tomás Fole, pechou a primeira parte do acto. Non é a primeira vez que Treixadura actúa neste auditorio, neste Concello, pero hoxe o fai cun motivo especial e ben merecido. A homenaxe que a Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística quere renderlle pola súa contribución á cultura galega e, en xeral, á normalización da nosa lingua en particular. Polo tanto, as miñas felicidades e as do Concello a este grupo que leva case un cuarto de século sen parar de crecer profesionalmente e persoalmente. Un grupo no que, ademais, parece que nun momento hubo algunha participación vilagarcián. Tamén, por suposto, a miña felicitación á Asociación de Funcionarios pola súa labor e tamén o meu agradecemento por ter pensado na nosa cidade para esta, como digo, máis que merecida homenaxe a Treixadura. Treixadura que, ademais, como se me decía antes, ten ese matiz, esa singularidade
que non roubou a ninguén e que de seguro ninguén lle roubará. En efecto, a nosa lingua merece 1000 festas e algunha máis, e as nosas tradicionais festas outros 1000 anos máis. Esas festas que seguen sendo a sinal de identidade de tantas e tantas entidades, parroquias, povos e vilas. Chova, faga calor, haxa ou non crise económica, non hai quen poda con San Roque, con Santa Rita, con San Fidel, con a Virxe do Carmen e tantos outros santos e festas cuxa festividade vai máis alá do meramente religioso, festivo, social ou lúdico. Como se xustifica na campaña, as institucións temos moita responsabilidade no mantemento da tradición festeira. Nos asumímolo, tanto con a confección do programa de festas patrimoniais como a hora de colaborar, na medida que se poida, coas distintas comisións de festas.
chova e vente, de ti non me he de apartare, se chove, deixa chovere, se orballa del sorballare, por máis que chova e vente, de ti non me he de apartare. Pasei pola ponte abaixo, vin saltar unha sardiña, mariñeiro sigue o mare, botadelle a traíña. Pasei pola ponte abaixo, vin saltar unha sardiña, mariñeiro sigue o mare, botadelle a traíña. Se chove, deixa chovere, se orballa ben sorballare, por máis que chova e vente, de ti non me he de apartare, se chove, deixa chovere, se orballa ben sorballare, por máis que chova e vente, de ti non me he de apartare. Deixa chovere, se orballa ben sorballare, por máis que chova e vente, de ti non me he de apartare, se chove, deixa chovere, se orballa ben sorballare, por máis que chova e vente, de ti non me he de apartare. Porque navega de noite a tropezar nos penedos, el que ando polo día tropezo nos teus enredos. Porque navega de noite a tropezar nos penedos, el que ando polo día tropezo nos teus enredos. Se chove, deixa chovere, se orballa ben sorballare, por máis que chova e vente, de ti non me he de apartare, se chove, deixa chovere, se orballa ben sorballare, por máis que chova e vente. De ti non me he de apartare. E a vos todos que non cabedes aquí, pero que cantades desde aí. Moitas gracias, boa noite.